O inicio das obras nun dos dobres carrís de circulación no treito inicial do Paseo do Malecón obrigou a desviar o tráfico, provocando algúns problemas de circulación. As molestias derivadas desta actuación, unidas á recente peonalización de varias rúas do casco urbano, provocaron o enfado de numerosos condutores ante a imposibilidade de acceder ao centro de Ribeira en coche, sendo necesario o desvío por rúas alternativas que non están nas mellores condicións e supoñen unha volta importante para chegar ao destino. O obxectivo destas obras, acometidas pola empresa Canarga, cun importe de 700.000 euros, é reordenar o tráfico habilitando tan só 2 carrís, un por cada sentido, e ampliando as zonas peonís. Dotarase tamén dun carril bici e instalaránse prazas de aparcamento en batería na zona do mercado. As obras teñen un prazo de execución de 165 días e executaránse por fases para tentar minimizar así as molestias e non interromper o tráfico en toda a avenida. Aproveitando a obra, acometerase tamén a mellora do Parque García Ballón, situado no último treito do Malecón. Procederase á sustitución do pavimento da zona de xogos, moi deteriorado por chan de caucho. Tamén está prevista a renovación da rede de pluviais naqueles treitos que sexa necesario.